Bueno, boa tarde, benvidos a este venres de pandemia, con moitas dúbidas e normativas que veñen sobrevidas unhas coas outras, non? Bueno, o feito é que estamos aquí autorizados, non, por a Consellería de Sanidade, onde foi consultada por o Consello Galego, o Consello da Cultura Galego, non? Precisamente por as novas medidas que se anuncian que se van a establecer de aforos e demais, non? Entón, a partir de agora, o mellor hai que reducir os espacios, pero xa veremos como evolucionan as cousas, non? Pero, bueno, quero decir con isto para eliminar todo tipo de dúbidas, non? Que estamos en esta coisa. Bueno, boa tarde, eu son o presidente actual do Ateneo, estamos moi ledos e congratulados porque o Consello Galego, o Consello da Cultura Galega nos haya elegido como unha das 4 entidades que no ámbito de Galicia van a realizar actos semellantes a este, non? E en ese sentido, bueno, nos juntamos aquí con 4 ponencias que xa as coñecedes, non? E ao mesmo tempo xa quero aproveitar para anunciarvos que vai ser porteiro e repetir, se nos deixan as circunstancias, dentro de pouco tempo, aquí unha presentación específica, non? Bueno, eu non me enrollo máis, o protagonismo é das ponentes e a partir de aí, pois xa se establecen os diálogos que hai, se son pertinentes ou non, ao final, e xa falaremos, non? E nada, moitas gracias por vir e son. Buenas tardes a todas. Grazas ao presidente que nos ven de saudar. Eu uso sempre un plural en femenino, a maioría do auditorio femenino, por lo tanto, chicos, sientanse incluídos. Concepción Arenal naceu en Ferrol e desde o Consello da Cultura Galega estamos a lembrar o nacemento dunha muller tan extraordinaria como ela, que naciu tal día como o último día de xaneiro de hai uns 100 anos. No itinerario de Concepción Arenal. No Consello da Cultura Galega temos un arquivo, un centro de documentación recentemente creado, en un ano aproximadamente de vida, que é un centro de documentación en igualdade e feminismos, que se constitúe a partir dos fondos que foron reunindo desde hai 14 anos, cando no Consello se creou por primeira vez unha comisión temporal de igualdade. Non era digamos, un fin estatutario, unha entidade estatutaria de Galicia, sin embargo, houve persoas, como María Xosé Agra, naquel momento era membro do Consello como Raquenda de Persoeiro, desde a súa inquietude e un grupo de colaboradoras, que foi constituída unha comisión que era temporal para ir abordando as cuestións de igualdade. E a comisión temporal fixo un traballo tan extraordinario que cando eu tive a sorte de poder pasar a traballar nela, era xa un referente para as mulleres en Galicia, para as mulleres sobre todo as que investigan, as mulleres e os homens que traballan na esculca, na historia, en saber cal é a nosa genealoxía, cal foron as nosas renaceiras, cal foron, que fixeron, e sobre todo que queremos facer cara ao futuro. Recentemente, insisto, en un ano, o plenario do Consello da Cultura decidiu convertir esa comisión que podía en calquera momento disolverse nun piar, nun dos alicerces do Consello da Cultura coa mesma categoría que ten o arquivo da migración, por decir algo moi coñecido, ou o arquivo sonoro de Galicia. Esta é a primeira actividade que, como CEDIF, que se lle chamamos porque é moi longo, Centro de Documentación, Igualdade e Feminismos, pois CEDIF, que o CEDIF sae fora das paredes do edificio do Consello da Cultura Galega. E é tamén parte de unha tendencia que se confirmará como unha cuestión natural que o Consello saia de Santiago e leve aos diferentes públicos de toda Galicia, na medida do posible, as actividades que se programan desde ali. Unha das nosas temas é a igualdade, por suposto, igualdade de xénero, pero tamén a igualdade entre persoas que viven en lugares teóricamente máis afastados ou, digamos, tamén no rural ou fora dos circuitos onde se centralizan os grandes eventos. Ferrol para nós era unha peza importantísima neste tabuleiro porque Concepción Arenal era un objetivo, foi un objetivo prioritario para o Consello durante este ano. Aquí no Ateneo teredes, para que o queira consultar, o libro que lle vimos de entregar
ao seu presidente, que é a traducción ao galego dunha obra emblemática, creo que unha obra fundacional do pensamento de Concepción Arenal, que era La mujer del porvenir, lóxicamente escrita en castelán, digo lóxicamente, pues, bueno, lóxicamente, polo momento ou polo tempo que foi escrita. Non estaba traducida ao galego, hai moitas reedicións, pero non estaba incorporada a nosa lengua, e ademais fixemos, creo que é outra interesante, non nós, sino que nos fixo, non deixo, o Limiar de María Dolores Ramos. É moi recomendable a lectura deste libro, por suposto, para que eso sexa follealo e ver o pensamento dunha muller que decía que era unha muller conservadora e resulta que era unha revolucionaria. Porque María Dolores non era revolucionaria, ela quería mudarlo todo, iso que se chama. Eso non é ser conservadora, con todo o respeto para as persoas que pensen que lo era, non era. Ela era unha revolucionaria, por onde pasou por un terremoto, era filla dun home liberal, un militar liberal, como sabéis aquí, me comía lo que vos foi a contar, e todo o seu pensamento foi sempre un pensamento de primeira línea da defensa dos dereitos humanos. E dentro desta defensa xeral dos dereitos humanos, dos dereitos sociais. Daquela, além de presentar este libro, consideramos que facer esta ronda de mesas redondas polas cidades que tiveron importancia ou a ver coa vida de Concepción Arenal en Galicia, que non vivimos todo o tempo, ni muitísimo menos, en Cantabria, Madrid, en fin, pois Ferrol, en Ferrol vamos a abordar con esas maravillosas compañeras que me acompañan un aspecto moi diferenciador e moi avanzado do pensamento de Concepción Arenal. Ela era unha liberal, era unha ilustrada, era carosista, por lo tanto consideraba que tiña educación no centro das súas preocupacións, e vamos a falar dela e na súa visión do amor, da educación e da igualdade para o progreso. Para iso, a miña compañeira, que está na outra esquina, Celia Pereira Porto, que é a coordinadora destas mesas. Gracias, Celia, por todo o traballo realizado e por final que vamos a facer. Celia considerou que as persoas idóneas, e a nos pareceu magnífico para falar deste asunto, sería Ana Rodero Masía, que catedrática de Xeografía e Historia no Instituto Monte das Moas. Gracias, Ana. E África López Souto, que é profesora de Filosofía e membro da sección de Pensamento do Consello da Cultura Galega, como... xa te presentarás? Non. Isto te presentarás agora. Ademais, bueno, unha querida amiga. Despois desta actividade, que xa non vou falar máis, só decir que estaremos en Coruña a semana próxima, ou a semana próxima, en colaboración co Instituto de Estudios Coruñeses, por NIDE, para falar dunha das outras cousas interesantes e avanzadas que fixo Concepción Arenal, que foi crear lazos de sororidade, de solidaridade, de complicidade con outras mulleres, en este caso mulleres que tiñan poder, e coas que esa transformación que ela quería se podía facer mellor. E entón vamos a falar na Coruña sobre, insisto, a coordinación de Celia, das alianzas entre mulleres dentro e fora do cárcel. Teremos a Clara García Negro, que vai facer unha intervención sobre a singularidade da intervención no espacio público de tres mulleres galegas do século XIX, nada menos que tres, e as tres galegas, Arenal, de Castro e Paco Bazán. A terceira jornada vai ser en Vigo, a semana seguinte, será sobre outros temas que son centrais na biografía de Concepción Arenal: justiza, dereito e libertades. Unha actividade que facemos co Ateneo de Vigo, que están correndo moito, aquí, non sei se os collerán os Ateneo de Vigo, que van traendo moito, para falar, vai falar Gonzalo Centro Olivares sobre Concepción Arenal no pensamento Arenal de un tempo, e Loira ya vai facer unha carta a Concepción Arenal desde o actual. E como remate, como clausura, o venres seguinte, que é o día 6 de novembro, hai unha sesión de clausura no propio Consello que será encargada de facela a presidenta do Consello, Rosario Álvarez. Haberá unha intervención, digamos tamén de peche, en alguma medida, destas mesas da súa coordinadora, de Celia Pereira Porto. Falará o historiador premiado co premio de ensayo de España no ano pasado, o catedrático de Seixas, que é vicepresidente tamén do Consello da Cultura. Vai falar da acollida de Concepción de Migración.
E do que vai falar Celia, digamos, do motivo central desta mesa redonda, que é a recepción internacional da obra de Concepción Arenal. No seu tempo, Concepción Arenal foi o personaxe público máis conhecido que o Reino de España tiña no mundo inteiro. En América Latina hai avenidas maravillosas, nunha cidade como Córdoba, no medio de Argentina, que se chama Concepción Arenal, e a xente non sabe quen é, ou pensa que é de allí. Nos plantéis de ensinanza dos grandes centros galegos da Habana ou de Buenos Aires, era o nome de Concepción Arenal o que lle daba empaque a eses centros e esas actividades. Foi, por lo tanto, moito máis coñecida que os homens contemporáneos da súa época e foi para nós unha referencia que queremos rematar e homenaxear coa presentación dun vídeo dunha obra de teatro de outra muller extraordinaria, de Dorotea Bárcena, unha muller do teatro galego que morreu hai 4 anos e que escribira unha peza de teatro que se chamaba As mulleres do porvir, nas que puña a dialogar a Juana de Vega, a Concepción Arenal, a Rosalía de Castro e a Emilia Pardo Bazán. Non podemos facer a obra de teatro inteiro, pero se está facendo un montaxe adecuado ao formato audiovisual que poderemos ver a través da página web do Consello da Cultura. Quero agradecer a minha compañeira que ven coa parte técnica, Beatriz, que estará atendendo para que isto poda ser colgado tamén na página web do Consello. E esta intervención tan longa, prometo que non se repetirá máis. De hecho, a todas vostedes, a que agradezo muitísimo a súa presencia e atención nas mellores mans posibles. Hola, boa tarde. Escoita, sí, porque na distancia, a máscara, vale. Pois, en primeiro lugar, os agradecementos, sobre todo a vos, as persoas que estades aquí, e que se en xeral sodes as que sempre lle dades sentido a todo, nestes tempos de pandemia, moitísimo máis, a pesar da limitación de aforos, o protocolo de seguridade, das distancias e da máscara, é un placer comprobar que este tipo de actividades seguen despertando interese, porque, como sabe moi ben María Xosé, levamos moitos meses traballando neste programa coa incerteza de se podería realizar e, polo tanto, poder estar hoxe aquí e vervos, ainda que se detrás das máscaras, pois produce unha satisfacción moi fonda que vos agradezo de corazón. En segundo lugar, o Ateneo Ferrolán, porque, efectivamente, como decía María Xosé, todas estas actividades que está realizando o Consello da Cultura Galega están sendo en distintos lugares da nosa xeografía. Comenzamos en Ferrol, pero en colaboración con importantes institucións culturais das distintas localidades, e neste caso, pois, é tamén un placer facelo cunha institución que xa ten 44 anos de historia, que non é tontería ninguna, e dun labor cultural fundamental deses desachar por baixo, pero que tamén é igual de laborioso e difícil, que tamén dá maior, eu creo, capacidade transformadora. Entón, ademais, é un placer o agradecemento a toda a institución, lógicamente, do Ateneo Ferrolán, como colectivo, pero nomeadamente a Javier e a Cristina, que son as persoas coas que máis tivemos contacto, porque non é protocolo simplemente, senón con absoluta sinceridade dicir que desde o primeiro momento non houve máis que amabilidade, hospitalidade e absoluta colaboración e boa organización, e precisamente como as cuestións de colaboración e de equipo teñen que funcionar así, desa forma equilibrada, pois nese caso funcionou de maravilla, e creo que de ben agradecida dicilo públicamente. E en terceiro lugar, pero non por iso menos importante, o propio Consello da Cultura Galega, aquí tamén representado por María José Porteiro, e no aspecto técnico por Bea, que nos acompaña con ese traballo detrás da Cámara, pero que tamén é fundamental para a difusión deste tipo de actividades, porque ao final, de forma presencial ou non presencial, o que se trata de que chegue a xente, e ademais por unha iniciativa que demostra o compromiso do Consello, en concreto, non só coa conmemoración do bicentenario do nacemento de Concepción Arenal, sino co espallamento e divulgación
do seu legado, non? Porque, como decía María José, non son estas xornadas. Este libro, a primeira traducción ao galego de La mujer del porvenir, que desde logo creo que unha lingua como a nosa, que temos a sorte de preservar, tamén se fai grande coas traduccións de textos clásicos, e este xa o é, e nós debemos ese recoñecemento, pero tamén por estas xornadas que finalmente imos poder facer despois de moito traballo e que consisten en distintas sesións, como decía María José, está en Ferrol e a continuación 3 consecutivas na Coruña, na Fundación Lusiana, en colaboración co Instituto José Corrido de Estudos Coruñeses, despois en Vigo, co Ateneo Atlántico e finalmente na nosa casa, no Pazo de Raxoi do Consello da Cultura, pero finalmente tamén con esa obra de Dorotea Bárcenas, que é un verdadero exercicio tamén de sororidade, porque se homenaxea a unha persoa tan importante e tan pouco, creo eu, recoñecida e prestixiada na nosa cultura teatral como é a propia Dorotea Bárcenas e, de paso, a Concepción Arenal. Entón, quero dicir que isto demostra o compromiso con a propia presenza aquí de María José, en representación da institución, e de Rosario Álvarez, a presidenta, que pechará as xornadas con algo máis amplo que unha mera cuestión anecdótica e, se me permitides, aquí un pouco folclórica, non? É algo máis profundo que pretende divulgar ese legado que aínda continúa sendo moi importante. No plano que ten que ver comigo, no persoal, tamén te vou agradecer que tivera o Consello, a través da propia María José, a confianza de otorgarme a min esta responsabilidade, non? De coordinar estas xornadas con todo o que significan. E despois, lóxicamente, o agradecemento ás persoas que hoxe nos acompañan na mesa, Ana Romero Maciá e África López Souto. Gostaría de decir algo sobre elas, porque creo que son desas persoas que tamén, como dicía un pouco respecto a Ateneo Ferrolán como colectivo, eu creo que elas no plano individual son desa xente que o nome poderá sonar máis ou menos, pero desde logo que teñen un traballo detrás que avala a súa competencia, o seu talento, pero tamén o seu traballo e o seu esforzo nunha liña determinada. Ana Romero Maciá, que nos falará do pensamento pedagóxico de Concepción Arenal e a súa aplicación práctica, como dicía María José, catedrática de Xeografía e Historia no IES Monte das Moas, é licenciada en Historia Antiga e Historia da Arte pola Universidade de Santiago de Compostela e é doutora en Historia pola Universidade da Coruña. Ten moitísimas publicacións a título individual e colectivo. Non as vou citar todas, pero hai algunhas que justifican a súa presencia aquí e que teñen moito vínculo con esta cidade que se me gustaría destacar, polo menos os títulos para que vos sonen. María Barreito, unha vida ao servizo da escola e dos escolares, entre a protección e o control, as espontaneadas da Coruña e Ferrol, 1750-1800, Camiños de Ferrolterra, catalogación arqueolóxica da ría de Ferrol, Ferrol a través dos textos literarios e históricos, fontes documentais para a historia da Coruña, 1997-2013, salgadeiras e conserveiras de pescado en Galicia, evolución histórica e o traballo das mulleres, as cigarreiras coruñesas, reivindicación, politización e solidaridade na Palloza, 1804-1936, os inicios do laicismo escolar en Ferrol e a Coruña, 1887-1906, o orballo da igualdade, asociacionismo progresista na cidade da Coruña, Ferrol e a Coruña, pioneiras do laicismo escolar galego, e Xaime Quintanilla Martínez, vida e obra dun socialista nacionalista ao servizo da República. Podería continuar, pero só destaco estas pola relación que teñen con esta mesa e me parece moi significativo. E respecto de África López Souto, dice que é profesora de filosofía no IES Urbano Lubrís, que ven de publicar moi recentemente na colección Feminismos da editorial Galaxia o ensaio Mulleres que nos dan que pensar, que ten libros tamén sobre Concepción Arenal e Simón de Beauvoir, na colección Pensamento da editorial Bahía, tamén unha unidade didáctica sobre a película Concepción Arenal, a visitadora de Cáceres, absolutamente recomendable, e que me lembra que me esquecín, ao falar das iniciativas do Consello como que trascenden a esta actividade de hoxe,
que este filme, o propio día en que se conmemoraba o bicentenario do nacemento, dicir, o 31 de xaneiro deste ano, fixemos unha visita ao cárcere da Lama, onde con presos, homes e mulleres que están ali no cárcere, se proxectou a película e tivemos ali un coloquio, pois eu creo que moi fructífero, moi enriquecedor. Creo que eu, por lo menos, non falar de min. Eu creo que máis para min que para o público que estaba. Para min foi absolutamente aleccionador e isto tamén forma parte, lógicamente, da conmemoración do bicentenario por parte do Consello. Afortunadamente, grazas á Unidade Didáctica de África, lembreime de recuperarlo. Tamén fixo a revisión temático-filosófica da traducción ao galego do segundo sexo de Simón de Beauvoir, publicado por Xerais, é doutora en filosofía, cunha tese sobre o individuo na filosofía de Michel Foucault, e, ademais, como experiencia non só profesional, sino tamén vital e importante a destacar, estivo 6 anos en Bolivia, en La Paz, realizando traballos de cooperación para o desenvolvemento, que tamén relacionado con eso foi xefa de Servizo de Iniciativas de Cooperación Exterior na Xunta de Galicia. Por todo iso, creo que son dúas persoas moi acaídas para estar aquí, para falarnos dos aspectos por un lado pedagóxicos e por outro de carácter social de Concepción Arenal. En principio non estaba previsto facelo así, pero debido a todo o protocolo da COVID-19, como non convén entrar e sair, as intervencións van ser curtas. Primeiro vou falar eu, despois vai falar Ana, e finalmente vai falar África, e faremos o coloquio de forma conxunta a continuación. Por lo que a mí se refire, a miña intervención, que vou tratar de contextualizar a vida e a obra, en parte, non pretendo ser tan ambiciosa, en cada un dos lugares onde imos desenvolver estas xornadas, pois vou centrarme en 3 aspectos. Que representou Ferrol na vida e na obra de Concepción Arenal, algúns elementos, lógicamente, que representou a propia Concepción Arenal para Ferrol, é dicir, que resposta tivo, digamos, eso no que é a cidade de Ferrol, e finalmente, retomando un pouco algúns elementos históricos, cal creo eu que debe ser a filosofía para a propia conmemoración deste bicentenario. Empezando polo primeiro, que supuxo Ferrol para a Concepción Arenal, vou empezar cun pequeno texto de Bertolt Brecht, que seguro que moitas das persoas que estades aquí coñecedes, e que di así: o señor K non consideraba necesario vivir nun país determinado. Dicía, en calquera parte podo morrer de fame, pero un día en que pasaba por unha cidade ocupada polo inimigo do país en que vivía, encontrouse cun oficial do inimigo, que o obrigou a baixar da beira rúa. Tras facer o que se lle ordeaba, o señor K decatouse de que estaba furioso con aquel home, e non só con aquel home, senón que o estaba moito máis co país o que pertencía a aquel home, até o punto de que desexaba que un terremoto o borrase da superficie da terra. Por que razón, preguntouse o señor K, me convertín por un intrero nacionalista? Porque me encontrei cun nacionalista. Por iso preciso extirpar a estupidez, pois volve estúpidos a quen se cruza con ela. Quixen recuperar este pequeno texto de Brecht, porque ten múltiples lecturas, pero, sobre todo, porque podíamos estar en Ferrol hoxe e comezar estas xornadas aquí polo simple feito de que o azar determinou que Concepción Arenal Ponte nacese en Ferrol. Pero non é iso, simplemente, senón que Concepción Arenal está vinculada a este lugar case a primeira década da súa vida. Entón, se a infancia é un período, aínda que en parte inconsciente, que adoita deixar unha pegada fonda nas nosas vidas, tanto na parte máis emocional como tamén despois
en outras cuestións, se me apurades, de carácter mesmo intelectual. No caso de Concepción Arenal, isto é determinante. Non me vou parar tanto nas cuestións de carácter biográfico, que son facilmente se poden encontrar hoxe máis que nunca facilmente accesibles, e nos detalles, senón, por lo menos, como valoro eu ese período da súa vida. Por liña paterna, en primeiro lugar, ela, nin por parte do pai, nin por parte da nai, non eran familias de extracción humilde, eran xente acomodada, familias acomodadas, aínda que diferentes. Por parte do seu pai, Ángel de Arenal, procedían de liña santanderina, e por parte da súa nai, Concepción Ponte Tenreiro, de aquí, era galega. Pero, claro, o primeiro feito importante na súa vida é que nace aquí, é muller e é a primogénita desa combinación desas dúas familias, e familias acomodadas, porque, lóxicamente, a 200 anos vista non podemos esquecer que se a condición feminina continúa sendo nun estado como noso, social e democrático de dereito, a altura do século XXI, en moitas cousas un obstáculo, seguimos 200 anos para atrás moito máis, pero moito máis sería aínda non só pola condición feminina, senón polo extracto socioeconómico, que non era o seu caso. Quixo precisamente o azar, como dicía, que o 31 de xaneiro de 1820 nacese esa nena primogénita aquí no Ferrol, froito desa parella, e isto sí que me gusta sempre citar, o que foi bautizada na parroquia de San Xulián, estas curiosidades históricas deste tipo de familias, que tampouco eran todas, cos nomes de María Concepción, Jesusa, Luisa, Petra e Vicenta, que hai un público que ten unha medialidade que isto perfectamente lle resulta próximo, pero outros públicos non deixa de ser unha cousa bastante sorprendente esta curiosidade histórica. Pero, como dicía, Ferrol non foi só unha anécdota na súa biografía, porque o seu pai era un militar, pero era un militar liberal. Unha persoa que comezara a estudar leis, pero que, supoño que as circunstancias da vida aleatorias, pero que ao final tanto condicionan as nosas biografías, non? A guerra da independencia fixo que ingresase na carreira militar como tenente de infantería. Entón, foi unha influencia moi importante na súa filla Concepción, porque foi unha persoa de ideas políticas liberais, ten en conta que nun momento en que a polémica entre liberais e absolutistas non se movía para nada nun mero plano dialéctico, senón de absoluta violencia. É dicir, houbo guerras, houbo mortes, houbo represión. E o pai de Concepción Arenal non só tiña esas ideas liberais, sino que ademais tiña unhas inquedanzas, digamos, de carácter intelectual que o levaron mesmo tamén a plasmar iso en libros como ideas sobre el sistema militar de la nación española derivadas de su constitución y del objeto de la fuerza armada. Y, por ejemplo, ten en conta que este libro, publicado en Madrid no ano 1820, a data de nacemento de Concepción Arenal, a censura tachou a palabra constitución do título. Entón, era ten outro libro sobre que é inédito, Memoria sobre la división y gobierno interior de Galicia. Entón, que foi unha persoa instruída e cunhas ideas que nese momento que a elle tocou vivir eran contrarias ao poder que se volveu instaurar e que ademais o fixo de forma violenta. Entón, non vos vou detallar todos os cargos que ocupou e que o levaron a
a Lugo e a distintos puntos tamén da xeografía galega, a Betanzos e demais, pero sí que vos direi que foi perseguido por ese réxime absolutista de Fernando VII, precisamente por esas ideas de carácter liberal, e que finalmente determinaron que fora desterrado, que sufrira represión e que finalmente morrera como consecuencia de todo iso, que morrera dunha forma temperá, non só temperá, senón cruel, non? Sempre ese tipo de crueldade que significa, hai distintas formas de violencia, pero que significa, ao final, represaliar a unha persoa en virtude das ideas que non só profesa, sino que manifesta de forma pública, ben a través de escritos ou ben a través das distintas actuacións que levou a cabo nos distintos cargos que ocupou. Entón, ten en conta que estos son prácticamente a primeira década da vida da Sofía primogénita Concepción, e que marcaron, lóxicamente, a súa vida de nena, ainda que non tengamos moitos datos concretos, pero tamén o seu bagaxe ideolóxico e intelectual. Concepción Arenal, se a ledes, eu insisto moito, sempre loito repetir a frase de Rafael Salillas se dedicou nunha das homenaxes que lle tributou, de que Concepción Arenal é máis citada que lida. Eu creo que sigue sendo máis citada que lida, pero que paga moito a pena lela. De feito, ás veces, cando interveño, aloito ler algún fragmento, para que quen non se achegou a ela teña oportunidade de facelo e de ver que unha muller que se expresa nuns termos moi correctos en canto mesmo á extensión, pero ás veces de tal lucidez e rotundidade que a mí polo menos me resulta sorprendente. E non é iso que Concepción Arenal quedara marcada por iso e se vexa despois nos seus propios escritos a influencia que tivo, seguramente esa biblioteca do seu pai de libros xurídicos, esa inquedanza, ese interese, senón tamén esa, non é rancor, porque non é a palabra rancor, pero sí, desde logo, esa loita contra esa irracionalidade que implica o absolutismo que ela padeceu nas súas propias carnes a través do que viu que lle pasou ao seu pai, e ela, nalgún dos seus escritos, por exemplo, di literalmente, referíndose a Fernando VII, di de execrable e execrada memoria. É dicir, que é curto, é conciso, pero é claro e contundente, non? Entón, eso, bueno, poderíamos citar miles de exemplos nos seus escritos, pero eso é unha tónica xeral. Hai agua. Segunda cuestión, sin para nada, lógicamente, pretensión de carácter exhaustivo, pero sí algúns elementos. Que pegada deixou Concepción Arenal en Ferrol? Pois enorme. De feito, cando chegábamos, xa casualmente, baixábamos por unha rúa e xa aparecía a escola, agora non me empeño a escola, en unha das ruas que baixa, Concepción Arenal, por non dicir na Praza da Constitución, o que agora é ese edificio maravilloso que ocupa agora a Fundación, ese instituto que creo que lembra que en 1927 leva o seu nome. Estamos falando de finais do século XIX, principios do XX, cando unha institución educativa tan importante leva o nome dunha muller. Facía mención máis antes a isto, pero desde logo un dato importante. Pero son numerosísimas, a nada que se repase un pouco a historia. Eu vou centrar nalgúnas a título de exemplo. Hai unha que eu, en principio, ainda que a tentación é grande, pero vou fuxir dela, non vou a ler, pero que me encanta, que, non, bueno, a primeira, sí, non, non sei que fixe,
sí que máis curta, esta sí que vos la digo. Como se vive en Ferrol xa desde aquela altura o paso de Concepción Arenal aquí. A mediados de xaneiro de 1920, dirán xa máis de 100 anos, hai xa unha preocupación. Ferrol xa está vivindo os preparativos do centenario, se me permitís esa expresión coloquial, a tope. Pero hai preocupación. E hai unha nota editorial curiosísima que se publica na revista mensual da Aurora a altura do 15 de xaneiro de 1920. Isto sí que vos lo leo porque é curto. E di: la ciudad de Ferrol se dispone a celebrar el centenario del natalicio de la ilustre pensadora Concepción Arenal. Es verdaderamente lamentable que España entera no se sume al centenario. En este caso ocurrirá, como en tantos otros, y en el muy reciente de la muerte de Pérez Galdós, que no se le pudieron rendir los debidos honores por no haber desempeñado cargo alguno de relumbrón. Si hubiera sido algún zascandil político, entonces se le podrían otorgar todos los honores habidos y por haber. Lo mismo ocurrirá ahora por ser una mujer, todo abnegación y sacrificio. Es decir, que xa cando en Ferrol xa está, digamos, metida en fariña, ainda así amosa esa preocupación porque esa homenaxe, ese recoñecemento non sexa máis amplo. O que agora fuxo de ler por cuestión de tempo, prefiro ser prudente, pero en todo caso queda aí, en todo caso, se alguén quere tomar nota de referencia ou no coloquio o comentamos. Hai unha crónica maravillosa, na miña opinión, que se publica no boletín do Centro Gallego de Buenos Aires con motivo da celebración do centenario aquí en Ferrol, que paga a pena lela, porque sei que como impedidoma non o fago de entrada, porque xa desde o seu propio título, o título sí que o leo, de nuestro centro en las fiestas del centenario de Concepción Arenal en el Ferrol. Grande y solemne homenaje del pueblo ferrolano a nuestra institución. É unha crónica interesantísima, destacando, en primeiro lugar, unha cosa que eu creo que se perdeu, que se debe recuperar na miña forma de ver, o que é o carácter festivo. O carácter festivo desa conmemoración. O sea, celebración tamén non só o que ten que ver de acto protocolario, sino de acto lúdico, de alegría, que ten que ver con que o coñecemento poda estar vinculado, ou este vinculado non coa dor, senón mesmo co placer, e con acto de amor, sinapurales, en canto a pedagogía, a transmisión do coñecemento, que por outro lado adoita ser un camiño de dupla dirección, e non unidireccional. Xa digo, recomendo a lectura, porque ademais é moi bonito ver, por iso que tamén avanzábamos, de como van concluir estas xornadas en Compostela, no sentido de non só a recepción internacional da obra, que aparte de que non vou encargar eu, sino neste caso, aparte de que se vai encargar Núñez Seixas, o que ten que ver coa emigración. É dicir, como celebran en Buenos Aires, primeiro que financian a placa que se puxo no seu día, a esta altura, é dicir, no centenario, na casa onde naceu Concepción Arenal, e que agora pudemos ver, e me quedei coa dúbida, despois se cada no coloquio podemos comentar, porque agora hai unha recente de agora do bicentenario, entón non sei que pasou con esta primeira que costeou o Centro Gallego de Buenos Aires, pero como viven eso con ese carácter festivo e como algo propio, a pesar de estar, ou quizáis por estar alén mar, non? Entón, esta é outra cosa tamén a destacar. E nese contexto, que casi ten como unha avanzadilla tamén desa iniciativa complexa que do bicentenario agora do Consello, porque aí houve distintos actos que formaban parte desa conmemoración. E ese descubrimento da placa e esa festa é o propio día, o 31 de xaneiro de 1920, e o día anterior houve no Teatro Jofre un discurso por parte de Narciso Correal e Freire de Andrade titulado La obra poética de Concepción Arenal e su romancero Anales de la Virtud. Despois hai outra curiosidade que eu creo
perdón un momento. Eu creo que esta sí se debería recuperar. E se hai alguén aquí que teña o título que sexa de cidadanía de base ou non, algún vínculo coa corporación municipal, eu creo que lle debía, polo menos, comentar. Pois unha cosa moi curiosa que é o día de Concepción Arenal. Agora que todos os días son días de algo, ás veces mesmo de cosas absolutamente inauditas e frívolas, é curioso ver que o 28 de decembro de 1929, pero creo que non era unha inocentada, sendo alcalde o señor Usero, pois se fai esta proposta e di a crónica. Se dio lectura a un escrito que presentó doña Margarita Leclerc, en el que hace al ayuntamiento una petición relacionada con la celebración en esta ciudad del Día de Concepción Arenal, en el cual, entre otros actos, se verificará el descubrimiento de una lápida en honor de la ilustre zaragozana. Acordó la comisión adherirse a la petición y comunicar telegráficamente al excelentísimo señor ministro de la Gobernación dicho acuerdo municipal. Yo creo que esto, para una ciudad como Ferrol, con ese vínculo biográfico, intelectual y efectivo con esta figura, pues pareceme que é unha cousa a recuperar, sobre todo porque ten non como unha cuestión meramente anecdótica, sino porque se pode dotar de moito contido, porque a obra de Concepción Arenal xa no seu momento era dunha grande extensión e profundidade, e agora, 200 anos despois, vemos que ainda seguimos tendo moitas leccións das que tirar. E finalmente, unha cousa que as persoas que estades aquí coñecedes perfectamente o mellor camín, e é a inauguración o 7 de xaneiro de 1987 da estatua de Concepción Arenal, que lle encargou o daquel alcalde Jaime Quintanilla Ulla esta obra, e que además é a autoría de Xosé Cid Menor. E aquí se dan unha serie de confluencias que quero destacar, algunhas teñen que ver coa miña propia biografía, outras son colectivas, pero é curioso, non? Porque ao final estamos aquí agora, e isto tamén lle dá sentido a como a vida moitas veces se entretece con distintas causalidades ou non, porque eu mencionaba antes a Jaime Quintanilla Martínez, porque Ana participou nunha desas obras que teñen que ver con él. Jaime Quintanilla Martínez, como sabedes, foi o último alcalde republicano que foi fusilado por tal motivo pouco tempo despois do golpe de Estado, e non sei se decir curiosamente ou non tan curiosamente, o primeiro alcalde da democracia é o seu fillo. Cando morre deixa viúva dos fillos, e o primeiro alcalde da democracia é o seu fillo Jaime Quintanilla Ulla, que é quen fai este encargo. E fallo a Xosé Cid Menor, que acaba de ser premiado hai unhas semanas co premio Celanova Casa dos Poetas, por toda a súa moi ampla trayectoria, e que ademais será, neste caso é unha circunstancia biográfica, pero para justificar tamén este apuntamento, que Xosé Cid Menor é un dos, digamos, artistiñas de segunda xeración do círculo de Vicente Risco. Entón, aquí fala a secretaria da Fundación Vicente Risco, me chamou a atención toda esta serie de confluencias, porque cando contactamos con Ana, eu non sabía desta obra de Jaime Quintanilla Martínez, e serán esta serie de vínculos, eu creo que afortunados. E finalmente, xa para rematar, eu quero recuperar non un texto, porque non vou ler inteiro, non teñades medo, pero sí algún pequeno fragmento que lle dedicou Manuel Casas Fernández, que fora tamén alcalde da cidade da Coruña, e un grande coñecedor
valedor e divulgador da figura de Concepción Arenal, nunha homenaxe que fixo con motivo do centenario. E se víamos antes que Ferrol manifestaba a través desa editorial, o 15 de xaneiro de 1920, esa preocupación porque esa efervescencia que había pola conmemoración do centenario non se estendera a outros territorios, Manuel Casas Fernández xa o fai 2 anos antes, o 30 de decembro de 1918. E como a mí, en certa medida, cando nas distintas conversas que determinaron todo o traballo que está detrás deste programa, eu creo que, aínda dun modo inconsciente, eu creo que esta filosofía que vos vou expresar literalmente a través das súas palabras está detrás do que no Consello tamén perseguimos con esta conmemoración ampla do bicentenario. Entón, vou vos ler uns parágrafos pequeniños que son autoría de Manuel Casas, pero que fago propios para pechar este acto como filosofía inspiradora da conmemoración deste bicentenario. Di el: es preciso vulgarizar con una propaganda intensa los tesoros que contienen los libros de la eminente pensadora. Es increíble, ha dicho Cánovas del Castillo, tanto que llega a ser maravilloso para los que de una vez recorran sus obras, la cantidad inmensa de pensamientos y de ideas que en ellas hay. E finalmente, na que é máis longo, di Manuel Casas. Di Manuel Casas, insisto, 2 anos antes do centenario: no es prematuro pensar en la conmemoración del centenario de su natalicio. No debe limitarse a un acontecimiento local. La figura de la inmortal autora de Visitador del Pobre no puede contenerse en estrecho marco. No cantó ni lloró para unos cuantos. Su voz se extendió con alas divinas para todas las almas. Dorado Montero, Armengol, Azcárate, Salillas, Cánovas del Castillo, en España, Reuler, Güines, Lombroso e ilustres sabios en los congresos penitenciarios en el extranjero han dado con caluroso elogio, han loado con caluroso elogio la obra de Concepción Arenal. Todos cuantos en España y en el mundo civilizado sientan devoción por el apostolado de amor y de piedad de Concepción Arenal deben asociarse al proyecto de rendir un homenaje de universal simpatía a tan ilustre mujer. Recojamos el espíritu del Santo Apostolado de Concepción Arenal y que su centenario sea una fiesta de resurrección espiritual de los grandes ideales de amor y de justicia que ahora reciben el sacramento purificador del dolor para anunciar el advenimiento de una nueva y brillante era de paz y fraternidad. Que así sea. Gracias. Cambiamos un poquillo de... Vale. Bueno, pues para mí un honor participar en estas jornadas y también teño en este momento unha certa emoción porque o Ateneo empezou no 76, pero eu traballei aquí en Ferrol durante 10 anos e nos anos 80 polo bello edificio pasei aquí bastantes horas e bastantes ratos moi agradables formando parte de alguna das directivas do Ateneo e co Ateneo pues publiquemos algúns traballos e para mí un pouco emocionante sempre volver a Ferrol porque a miña filla é ferrolana, pasei aquí 10 anos moi intensos
da miña docencia e da miña vida, non? Entón, eu non son especialista en Concepción Arenal, pero cando Celia me chamou, pois, na conversa, dixen, eu de Concepción Arenal sei, pois, bueno, o básico, pero que sí teño, vamos, algo sí que sei, é a aplicación práctica do pensamento de Concepción Arenal. Porque se alguna persoa puso en práctica gran parte do pensamento pedagóxico de Concepción Arenal foi precisamente a mellor pedagoga galega que foi María Barbeito. Entón, unindo estas duas persoas, eu creo que podemos ver realmente como algunhas das ideas de Concepción Arenal tiveron unha realización práctica na persoa desta pedagoga coruñesa. Non coincide no tempo de esas datas, ten 13 anos María Barbeito cando morre Concepción Arenal, por lo tanto non a coñeceu, pero sí ao longo de toda a súa vida e xuntamente con Manuel Casasco, alcalde que foi durante dúas épocas alcalde coruñés, formaban un tándem, sobre todo no tempo que estivo na alcaldía, que realmente permitiu avanzar en moitísimas cousas das que intentarei facer pinceladas, porque realmente poderíamos estar moito tempo falando dela, non? Que pasa? A seguinte. Entón, o pensamento pedagóxico como tal de Concepción Arenal non está concentrado nunha única obra, non hai unha obra que diga o pensamento pedagóxico, pero sí está absolutamente disperso por todos os seus traballos, non? Entón, desde as cartas ao preso, desde as cartas ao delincuente, desde a visitador del pobre, todo isto, aí hai pensamento pedagóxico, porque está dando constantemente consellos, analizando situacións. Entón, pero incluso desde moi cedo, desde xa en congresos pedagóxicos dos anos 20, do 1900, pois hai traballos que se presentan nestes congresos pedagóxicos que analizan a liña de pensamento pedagóxico de Concepción Arenal. Por exemplo, aí temos dos traballos precisamente de Manuel Casas, é dicir, un arenista, se autocalificaba ferviente, non digo adorador, pero casi, non? Entón, no caso de María Barbeito, aí pasou. Aquí tiña tres exemplos, por coller tres exemplos desta, digamos, libro de cabeceira, non sei cal exactamente, supoño que moitos libros de cabeceira eran de Concepción Arenal para María Barbeito, non? Entón, aí temos o despacho, mirade o que preside o despacho de traballo de Concepción Arenal, de María Barbeito, un busto de Concepción Arenal. Vamos, o que está decorando e vai estar toda a súa vida, despois falando coas netas de María Barbeito, me recoñecía que efectivamente la recordaba ese busto na casa de María Barbeito. Ou, por exemplo, no ano 29 participa nunha homenaxe que organiza o Circo de Artesáns como principal oradora e glosando a figura de Concepción Arenal. Ou xa, porque María Barbeito foi unha destas vidas, de tantas vidas de mestres, represaliada no 36, pero logo durante moitos anos se conservan as libretas das que ela iba recollendo frases das lecturas de Concepción Arenal e logo xa unha vez apartada da docencia por decisión das novas autoridades acabará publicando este breviario humano. E ese breviario humano son justamente frases recollidas de Concepción Arenal. Quero dicir que era realmente unha persoa que estaba permanentemente presente na súa actividade cotidiana. María Barbeito foi unha pedagoga extraordinaria, unha mestra que pasa toda a súa actividade docente nas escolas da Garda da cidade da Coruña, ali na Praza de Pontevedra, está o instituto e as escolas da Garda, pois ela traballaba ali, desde que saca a oposición en 1902 ata que a expulsan do servicio activo en 1936. Eu creo que se alguna frase serviría para sintetizar o pensamento de unha e a aplicación práctica de outra, podría ser esta: abrid escuelas e se cerrarán as cárceles, non? Entón,
aí tendes unha aula de María Barbeito. Mira como estamos nenos, non están sentados rígidamente, porque ela vai aplicar unha serie de métodos pedagóxicos. Porque, claro, o papel de María Barbeito é fundamentalmente como renovadora pedagóxica, non? Pero está ao mesmo lado, é dicir, por un lado, a fotografía no sentido da súa actividade docente, que é a escola, pero ao lado hai outra fotografía na que ela está rodeada da xunta directiva e ela foi a presidenta única desa asociación Concepción Arenal para a Rehabilitación dos Presos, ¿no? E desde ese punto, desde ese traballo, vai a realizar unha actividade extraordinaria de comunicación cos presos da cárcel de Coruña, basicamente, ¿no? E se conserva unha documentación que emociona de como se relaciona con estas persoas e sobre todo lle piden a aqueles presos que están aquí que se salían, que si por favor lle pode conseguir unhas pesetas para facer a viaxe de volta para a súa casa. Que era pois, na liña directa de Concepción Arenal, pero aplicando realmente eses principios á realidade cotidiana. Da súa actividade, bueno, tenes as escolas da Garda, onde ela, pois, eso, foi directora, profesora de mestre, de párvulos, non? E, claro, o pensamento de Concepción Arenal, evidentemente, citaba a Celia, era, pois, está inspirado con la INE, con la institución de enseñanza, gracias, polo krausismo de fondo, pero tamén por os resignacionistas, por Joaquín Costa, por Matías Picabea, porque aquela outra frase sintética de Joaquín Costa de escola e despensa, vale, tamén era fundamental. E iso María Barreiro o tiña moi claro, como tamén o tiña Concepción Arenal. É dicir, tiña que facer todo o posible para que os nenos da Coruña foran ás escolas, vale? Pero tamén tiña que facer todo o posible para que pudesen comer e para que pudesen vestirse e para que pudesen calzarse. Entón, ela vai a ser unha muller que non tivo ningún reparo en chamar as portas da burguesía coruñesa, ela forma parte da familia, bueno, pois, Martínez Morán, Martínez, xente, en fin, de periodistas, de ben, unha burguesía non enriquecida, pero unha burguesía culta, e non ten ningún reparo en chamar as portas para pedir dineros, para, por exemplo, a primeira institución que forma, que é ese niño descalzo. E repartía 300 pares de zapatos todos os anos nas festas de Nadal. Era un regalo que facía aos nenos pobres da Coruña. Eso sí, tiñan que os pais ter o compromiso de que os tiñan que mandar á escola. Se xogaba con esa doble vara, non? Ou unha institución que tivo un éxito tremendo, a pesar das dificultades para poñer en práctica, que foi esa. Logo, no franquismo, incluso, pois a transformou en la fiesta de la banderita. Era monta la fiesta de la flor. La fiesta de la flor era para loitar para outro problema que afectaba muitísimo a xuventude e será a poboación galega da época, tamén que en Daniña traballou moito no dispensario aquí en Ferrol, que era a tuberculose. Entón, para conseguir medios para mellorar, para mandar os nenos fora ou para alimentarlos mellor, simplemente crea esa festa da flor que era, consigue das familias boas, en fin, distinguidas da Coruña, que son das fillas de Carlos Bazán, colaboraron, non? En que un día, un domingo de verán, colocaban unha flor os señores, iban protegidas as rapazas polos Boy Scouts, non sei que as asaltasen, costou muitísima crítica por determinados periódicos ultra conservadores, porque esa festa, bueno, pues tivo muitísimo éxito e será recordada incluso durante o franquismo a María Barbeito como iniciadora da Festa da Flor. Son iniciativas, eu creo que recollen perfectamente todo ese espírito, non? Ou esa institución extraordinaria, cantos rapaces se salvaron físicamente con as colonias escolares Concepción Arenal. Bueno, ela deu nome a moitas das institucións que foi creando, non? As colonias escolares, ela foi a secretaria desde que se iniciaron no ano 12 ata que deixaron de funcionar, claro, no ano 36. E as colonias escolares eran os mestres da zona, da Coruña, seleccionaban os alumnos con máis dificultades ou con máis problemas físicos e os levaban durante un mes ás aforas da Coruña, unha finca que alugaban, e ali comían 3 veces o día, co cal se conservan as fichas antropomórficas destes nenos
Cando saían, vale, medían tanto, pesaban tanto. Cando volvían, ao caso dun mes, todos medraran e engordaran. E aqueles que tiñan algunhas dificultades, incluso despois durante o curso, se lles daba un complemento alimenticio. Quer dizer que moita xente, moitos rapaces de Coruña e rapazas, agradeceron a María Barbeito, incluso despois cando a depuración se mandaron cartas e, bueno, había un sentimento de agradecemento, non? Entón, un mes marchaban menos e outro mes marchaban menos. Moitísimo malo, non? Moitísimo traballo de organizar 50 nenos, un mes 50 nenas no seguinte mes, non? Logo, por exemplo, para vestirlos, crea o roupeiro. O roupeiro, igual, regalaban trozos de tela para facer abrigos, ou incluso veces confeccionados, non? E os cartos os sacaba de chamar as portas, fulanita, necesito. Creaban eses roupeiros, tanto nas escolas da Garda como despois, cando pasa a ser inspectora nas escolas que dependían dela, non? Ou, por exemplo, para os nenos recén nacidos é unha vara ata que consigue que se inaugure na Coruña o que se chamaba la gota de leche, a casa cuna, tamén aí está no medio, as monxas que arresían, ou o comedor escolar, as cantinas escolares Concepción Arenal tamén no patio das escolas da Garda, a que podían asistir nenos de todas as escolas da Coruña. E esa foto que tedes aí abaixo consigue precisamente, bueno, aí non sei se se verá, pero este María Barbeito aquí, e ao lado está justamente Manuel Casas, vale, porque no ano 25, no período que foi alcalde, consigue traerse do exército de África uns pabellones que se chamaban pabellones Docker, e ali podían montar cocinas para dar máis comidas, e ela servía diariamente, era no propio edificio, e baixaba a repartir os platos de comida. Os 100 nenos todos os días gratis comían nas cantinas escolares de Concepción Arenal. Non sei se no pensamento pedagóxico de Concepción Arenal hai algo así nesta liña, pero eu creo que debe haber, non me coñezo agora a ciencia, pero sí que recordo algúns consellos de Concepción Arenal sobre a educación dos nenos, sobre o papel e a importancia que debía ter a educación física, incluso para as nenas, recordo algún texto. E entón, en ese sentido, María Barbeito conservamos, que temos a sorte de que era moi cuidadosa unha irmá que vivía con ela, entón guardou todo ese arquivo maravilloso, está no Arquivo do Reino. Entón, por exemplo, se conserva un libro no que ela copiaba poemas para logo ponerles música. E hai poemas populares, poemas en galego, poemas en catalán, hai unha variedade. Ou dibuixaba exercicios de gimnasia. Era un escándalo. Logo, as autoridades académicas acabaron poniendo educación física, pero neses anos, estou falando de 1910, 12, isto era raro, como era moi raro, e ela contrata un profesor de dibuixo que tampouco se facía plástica ni nada dese tipo de cosas, sobre todo nos nenos. As nenas ás veces pintaban algo porque logo podían coser, non? Aí tendes unha foto de educación de gimnasia no patio do colegio. E sempre acompañaba a María Barbeito un piano, sempre. Tamén foi iniciadora de outra festividade que ten muitísima continuidade, que era o Día da Árbore, plantar árboles. Tamén é unha iniciativa dela. Ela dá unha conferencia na escola normal da Coruña, e entón unha serie de personaxes recollen a idea e acaban poñéndola en práctica, e ela foi encargada, sobre todo os primeiros anos, a partir de 12, 13, 14, en mobilizar os compañeiros, os mestres das zonas para que foran os nenos e lles daban unha merenda, e era un día que, que merendaban, non? Ou, por exemplo, que sei, aquí forma parte en Ferrol de un xurado que convocado para premiar obras sobre Concepción Arenal. Ela estaba aí tamén presente en ese xurado, non? Ou, claro, logo estaba, toda, era a parte, digamos, puramente pedagóxica de María Barbeito, non? Pasa por ser a primeira muller en España que aplica un método renovador en aquela época, que era o método Montessori, de María Montessori, non? Entón, ela, con 15 días de diferencia con Barcelona,
apela ao Concello para que lle dan cartos para poder traer os materiais, porque mañana Montessori os vendían os materiais pedagóxicos e renovadores, non? Entón, con un problema que se atascaron aí por cuestións burocráticas, entón nos gana Barcelona por cuestión de días, pero realmente todos os pedagogos galegos recoñecen o papel de María Barreto. E logo as autoridades republicanas tamén recoñecerán esa actividade intensa e renovadora, nomeándoa inspectora mestra. Era este título, inspectora mestra. A República convocou un concurso para 10 inspectores mestres en toda España. 10. Eran moitos os que había, 10. Unha delas foi María Barreto, unha das seleccionadas, non? Entón, iso tamén é un reconhecemento de todo este labor que fixo. E logo, bueno, pues, os mestres era porque logo, como ser inspectora, tiña unha zona, digamos, de influencia e foi un traballo impresionante. Bibliotecas ambulantes, conferencias entre eles, intercambio de experiencias, espectacular. Consigue tamén unha bolsa de estudios para poder viaxar por o estranxeiro e ver o que se está facendo, non? E logo, pois, a volta, falamos do ano 35, a volta, pois, dá unha serie de conferencias, bueno, abarrotadas de público na Coruña, e a última conferencia foi o 15 de xullo de 1936. Estaba en plenitude de ideas, bueno, tiñan uns proxectos para elaborar isto que chamamos proxectos por estudios por proxectos, bueno, ele estaba, pero o 20 de xullo, 28 de xullo, apartan primeiro da dirección do cargo e logo xa, menos mal, bueno, ainda todo o proceso de depuración, lóxicamente, e xa nunca máis volverá a ser María Barreto. Refúxiase nas traduccións, ela controlaba moi ben o francés, publica algunhas traduccións con bastante éxito, e, pois eso, refúxiase na vida familiar, morto en vida, porque realmente é tremendo, non? Andando o tempo, bueno, pois alguén se acordaba de María Barreto. Na Coruña ten unha rúa que non ten nin número, que coñecedes Coruña na Porta Real, xusto para entrar na praza de María Pita, unha casa de María Barreto, o sea, non ten nin rúa a que podes poñer un enderezo. Pero bueno, sí, a idea de María Barreto é continua, non? Non ten a publicación, claro, non ten a categoría literaria ni de publicacións de Concepción Arenal, ni moitísimo menos, pero que ela tamén publicou bastantes cousas, citaba o breviario humano sobre recollendo ideas de frases e textos de Concepción Arenal, e ten tamén fai unha conferencia na Agrupación Republicana Femenina no ano 34, que logo se publicou o texto que se chama La Mujer antes, ahora e despois. A mí me hai un eco aí de La Mujer, ¿no? Que será, bueno, se reproduciu, se fixo por radio. Por desgracia, será un dos temas que utilizarán os verdugos para acusarla de ideas excesivamente novedosas para o momento, ¿no? E tamén como recopilación desa viaxe que fixo por Europa, este interesantísimo libro de Países e Escuelas, no que ela vai pues eso, comentando, analizando os métodos que ve, pedagóxicos que ve por o resto de Europa, ¿no? Por os países que visita bastantes países. E bueno, non me quero estender, pero non sei se conseguí transmitirnos a idea de que realmente pues, un pensamento que en moitos casos de Concepción Arenal, por desgracia, pasou malamente algunhas leis, sobre todo a cuestión de tipo penal e todo isto, en este caso concreto da pedagogía, sí que tivo, polo menos en Concepción Arenal, e logo, perdón, en María Barreto, e logo a difusión que ela fixo a través de, pues eso, de todas as reunións que tiña con mestres, presidiu varios congresos pedagóxicos, de un pensamento que ten metido, cala na súa propia alma e que constantemente está inspirando a súa actuación. E remato con estas duas imaxes que hasta se parecen, ¿no? Por la posición en esta línea de que, bueno, pues son dúas vidas realmente dedicadas á mellora da humanidade, porque eso era, en definitiva, o que buscaba María Barreto. Tiña unha inspiración espléndida en Concepción Arenal e unha realización práctica que truncou o ano 36 porque puido ser realmente moitísimo máis espectacular. Gracias.
clara e pedagóxica. Teño aquí ese texto ao que se refería Ana respecto da cuestión da educación física, agora non, porque é a pena da intervención de África, pero apunto, por si despois no coloquio tedes claramente esto. Boas tardes, é para mí tamén un placer estar aquí en Ferrol, dar a pois sí, pasa para acá, que gusta la muy centrada, que é mellor así. Sí, pasa. Claro, no veo, sí, claro. Buenas tardes, decía que estoy aquí encantada, muy agradecida a la invitación, al Consello y de compartir este taller. Aquí tan cerca pues, de ruas por las que transitó Concepción Arenal, que a mí se me fue tropezando en diferentes momentos de mi vida, desde que escribí o primero, desde Concepción Arenal, desde que se quedaba, volví para película, se me vaya apareciendo. Y en ese sentido, Concepción Arenal es un poco como la mi familia, es parte de la miña vida e me vai acompañando nas miñas reflexións e na miña forma en gran parte de afrontar a vida, o que me pasa e o que a vida que non rodea. A miña idea é falarnos aquí un pouco sobre a cuestión social en Concepción Arenal, unha cuestión que é central e que é casi todo o que fixo en realidade, non? Entón, bueno, vou ver de sintetizar o que a mí me parece máis importante e logo, pues, no coloquio, se queredes, nos centramos máis algúns dos aspectos que tratemos. Puselle como título o foco nas marxes, porque eu creo que ela intentou achegarse moitas veces ao que a sociedade ben pensante ou ben pudiente non quería mirar, non? E nese sentido creo que foi sempre moi valiente niso e en todo o que fixo. Foi unha persoa que se atreveu a decir o que pensaba, a pensar por si mesma e a transmitilo, pois... non, xa está ben. Xa está ben. Non sei, pois teño unhas cosas que vos non veis. Claro, sí. ¿Y así? O techo, pero ya he hecho muchas cosas abiertas. Aquí estamos con flores y no está la luna. O pecho por aquí, no mellor. Antes era un vino y ahora al sol. Bueno, vamos a hacerlo, pero bueno.
ver cales son esas marxes e logo concluir con algunhas nocións que creo que son importantes e un pouco tamén para axudarme a reivindicarla como unha pensadora, incluso como unha filósofa, non? Pois que eu veño do ámbito da filosofía e creo que ten a categoría para reivindicarla como unha filósofa ou pensadora social atenta da negra. Concepción Avellán, cando falaba da cuestión social, era casi o que falaba nas súas horas unha vez que chegou a madurez, que chamaba a cuestión das cuestións. Unha cuestión era a cuestión social, é dicir, a reflexión sobre a sociedade na que lle tocou vivir. Eu creo que, como toda gran pensadora, é unha persoa moi do seu momento, moi do seu tempo. O seu tempo é un momento en que a sociedade está vivindo un proceso de industrialización dentro da Europa moi grande que deixa nas marxes pois moita miseria, moita enfermedade, moita explotación, moita insalubridade, algo que non só ela viu, por suposto, por iso digo que é moi do seu tempo. Eu creo que nese sentido está moi en consonancia con moitas outras pensadoras, por unha parte, se pensamos desde a filosofía ou desde a recién nacidas ciencias sociais, os temas que la trata son os temas que tamén en gran medida poden tratar un Marx, Engels ou alguna pensadora como a francesa Flora Tristan, como outros filósofos como John Stuart Mill, en Inglaterra, etc. Está tamén en sintonía con pensadores socialistas utópicos franceses e ingleses que tratan de observar, a partir da observación da situación social, propoñer outros modelos de sociedade, outros modelos de vida. Ela coñece, puxen aí, o que ocorre no ámbito educativo e académico, falamos da institución libre de ensinanza, por exemplo, está tamén en sintonía pois co que se reflexiona de alguna maneira desde a literatura, é dicir, hai grandes literatos en España, en Galicia e en Europa que retratan estas marxes da sociedade, sobre todo me refiro ao naturalismo e ao realismo, de que temos en Galicia tamén unha gran representante, a Emilia Pardo Bazán, que nos retrata esas marxes que a burguesía muchas veces non quería ver, non quería ocultar, quería apartar, ainda que eran evidentes, que estaban aí. Tamén coincide en época con outras persoas que miran con esas marxes patentes como son as sufraxistas, é dicir, marxes no sentido de que as mulleres estaban sendo moi discriminadas, a pesar de ser non marxes en número, obviamente, son a metade da población, é dicir, que ela vai reflexionar sobre a parte, ao mellor non bonita, sobre a parte fea da sociedade, porque é o que ela ve diante, porque ela é o que considera interesante, potente para meterse aí. Pois digo que la ponga aí os focos, no que para algúns, para algunhas, son as marxes, non para ela precisamente. Ela reflexiona, e a mí me gusta reivindicar a súa faceta de pensadora, reflexiona moito dunha forma original e propia, coñecendo o pensamento da época, sí, pero dando un punto de vista propio, non é unha mera reproductora en ningún dos ámbitos nos que se mete, ningún das marxes nas que penetra. Ten tamén unha vertente moi práctica, que decías que María Barbeito continuou na parte práctica, e por suposto que sí, creo que sí. Ela tamén ten a súa parte práctica, non se limitou a teorizar, a expoñer ideas, senón que dunha forma moi concreta e moi a pé de rúa foi actuando. De feito, me gustaría, así en pinceladas, contar un pouco do seu pensamento e o que
e algunhas das actuacións, a modo de exemplo, que foi facendo acompañando o que ela reflexionaba. Entre, quizá, o centro das súas marxes, digamos, o por donde ela empezou a reflexionar, xa tendo certa idade, foi sobre a pobreza, ¿no? Foi sobre as persoas pobres. Ela empezou a súa, digamos, carreira cultural tanteando o mundo literario, non con demasiada fortuna, podríamos decir, e tamén tanteou o mundo político, cultural, científico, cando estaba casada con Fernando de Arenal e le axudaba nos seus artigos en la Iberia. Pero foi cando quedou viúva e marchou a Potes, ali retirándose, tratando de encontrarse a si mesma, cando o azar le levou a coñecer ao violinista Jesús de Monasterio, que estaba ligado á institución de la Conferencia de San Vicente de Paúl, e ali lle propuso facer unha sección femenina das conferencias de San Vicente de Paúl e visitar os pobres, digamos. Me interesaba ese tema, pero digamos un pouco o azar levou a que lle coincida poder facelo. E foi froito desa labor de visitadora de pobres que lle levou a pensar e primeiro escribiu un ensaio da beneficencia da filantropía e da caridad que presentou a un concurso nacional da Real Academia de Ciencias Políticas e Morais. Ganou uno, anecdóticamente lo presentou co nome do seu fillo, pero aí se fai unha reflexión moi profunda, como non había outra en España, sobre o que era a beneficencia, sobre o que era a caridade, sobre o que era a filantropía, e senta as bases do que vai a ser o seu pensamento posterior, que terá moito desenvolvemento. Ali tamén, e froito desa labor que ela estaba facendo de visitadora, ela pensa que cando se visita aos pobres, as persoas pobres non ten sentido ir vestido, arreglado e mirar desde fora da voz da xente, sino que desde o primeiro momento ela se dá conta que hai que poñerse ao mesmo nivel, sentir a dignidade das outras persoas, non transmitir superioridade de ningún momento. Creo que desde estas primeiras obras Concepción Arenal transmite moi ben a necesidade de ter, ahora diríamos, empatía, que la decía compasión, de escoitar de forma activa. Eu creo que por eso, como ti decías, se lee moi ben realmente. Eu tamén recomendo que se lea directamente porque é como falar con alguén. E eu creo que esa forma que ten de escribir ten que ver coa forma que tiña de escoitar, porque escoitaba a persoas que eran distintas a ela, no sentido de que tiñan unha situación económica distinta, unha situación intelectual e cultural moi distinta, pero era capaz de poñerse en pé de igualdad, porque realmente creo que unha persoa que tiña a condición de que todos somos iguais, realmente, todos e todas somos iguais e igualmente dignos, ¿no? E que podemos escoitarnos e podemos aprender, ¿no? Los que en principio poderíamos considerar inferiores. Vale. Pouco despois, ela dedica un dos seus libros a Juana de Vega, a quen non coñecía, pero xa estaba maior ca ela, uns 15 anos, estaba facendo unha labor filantrópica, social, grande en Coruña, era coñecida en España, porque, bueno, era coñecida nestes medios porque fora a da raíña Isabel II, e entón ela lle dedica un libro, supone que para facerse escoitar, porque admiraba tamén, e non se sabe moi ben se foi por iso que acabou, se foi a vivir a Coruña, coñeceu a Juana de Vega, e en Coruña é nomeada, sin prosperar demasiada, como visitadora, outra vez visitadora, pero visitadora de presos, en realidad visitadora de presas da cárcel de Coruña. É un cargo creado expresamente para ela e é unha mostra do recoñecemento
en algúns ambientes políticos liberais. En o momento que nomeada había un goberno liberal en España, ¿no? Según Isabel II, hubo unha mostra de algunhas asociacións estando en Coruña, faise visitadora de prisións e aplica o mesmo principio que aplicara cos pobres en Potes en Cantabria, que é escoitar, basicamente. Dice que iba ao cárcere e ia lendo unhas cartas ás mulleres presas con un afán didáctico, porque o afán era que coñeceran o Código Penal vigente na época, para que elas coñeceran os seus dereitos e pudieran defenderse. E tamén dese modo que foran creando autoestima, foran formando autoestima como para defenderse e humanizarse. Ali, Santo con Juana de Vega, as dúas visitan o cárcere, as dúas ven as necesidades que sinten esas mulleres presas e trata de solucionar as súas necesidades, tanto as materiais, de feito, tamén repartían comida, levaban destapatos, tamén se di, e tamén as necesidades, digamos, psicolóxicas, sobre todo de que elas se apreciaran a sí mismas. Máis tarde, tamén con pobres tivo outras moitas iniciativas, digamos, ademais de traballar coas presas, seguía traballando cos pobres, con Juana de Vega terán moitas outras iniciativas en beneficio da xente pobre, entre outras, anos máis tarde, a construción de casas baratas, unha época en que non se facía, para que tiveran derecho, para que tiveran acceso a unha vivenda digna. Sobre a pobreza vai escribir un montón de obras, vai facer unha reflexión bastante profunda despois destas dúas primeiras obras, que aparece cartas a un obrero, cartas a un señor, e un montón de artigos en La Voz de la Caridad, un xornal que ela codirixe e no que escribirá algúns números prácticamente enteiros, ela, el pauperismo, Memoria de la Igualdad, un montón de obras nas que vai ampliando e desenvolvendo os mesmos principios da necesidade de escoitar os outros, as outras, de darles instrucción, de darles medios de vida dignos, tanto de vivenda como tamén de traballo, etc., para axudar a disminuir a miseria. Xa adiantei, ademais dos pobres, se dedica a cuestión penitenciaria, que lle chama ela, é parte da cuestión social, é visitadora en Coruña, como acabo de decir, e anos máis, unha vez que está solamente, non chega a 2 anos, está no medio, e repide un despido por carta, a despiden sin que ela saiba moi ben por qué, ainda que máis probable que sexa porque ela intentaba cambiar a forma de tratar as mulleres, intentaba cambiar as súas condicións, e iso non era moi ben visto desde Madrid. Non era demasiado revolucionaria, demasiado picajosa, no sentido de que sempre quería cambiar as cousas. Anos máis tarde, outra vez cando volve ao goberno liberal, volve a ser nomeada, en vez de visitadora e inspectora, e o mesmo cando a palabra, nomeada inspectora de cárceles tamén en Madrid, entre os 68 e 71, despois de la Revolución, participa na Comisión para a Reforma Penitenciaria. Nestes anos se está facendo un novo cárcere modelo en Madrid, se está debatindo en toda Europa, en España menos, sobre un novo estudio sobre como tratar aos presos e presas nos cárceres para que sexan tratados dunha forma máis humanitaria. De todos modos, en Madrid está en esa comisión e participa noutros debates, pero tampouco no momento le dan demasiada importancia, non
na última parte da súa vida é máis recoñecida, quizá a súa aportación a todo este ámbito penitenciario en Europa que na propia España, non? E de feito, nos grandes congresos penitenciarios que teñen lugar en Europa, tratando de facer un lugar máis humanitario os cárceres, sempre a chaman para que participa, obviamente, das poucas mulleres ou única, en moitos casos, mulleres que chaman para estes congresos. Ela nunca se traslada a ningún deles, pero sempre manda unha comunicación, las temos publicadas, e polo que sabemos sempre esas comunicacións eran unidas dándolle importancia, por tanto, en San Petersburgo, en Menderes, en Roma, etc. Se le da un lugar de importancia porque se meten nos debates candentes e dá a súa opinión que sempre, como decía antes, é moi propia, ¿no? Pues sobre si hai que desterrar, se o desterro ten sentido como forma de castigo, se o illamento é a forma de castigar, etc. ¿no? Sempre ten opinión, se molla, dá a súa opinión, por eso é escoitada e a súa vai ser reconhecida a súa voz, vale? Sobre esta parte da súa vida, sobre a parte da súa vida dedicada ao traballo en prisión, sobre todo o tempo que estivo en Coruña no cárcere de Migueles, hai esta película de que falamos antes, que recorre bastante ben o espírito, creo eu, do que era a súa acción, do que eran os seus obxectivos e do que fixo, non? Está aí, unha foto das dúas actrices que fan de Juana de Vega e Concepción Marinal. Outros ámbitos que están incluídos, outros ámbitos importantes que están incluídos na cuestión social, aquí a Táchira, se sabemos, é a cuestión femenina, que ten algúns libros dedicados, pero en realidad en toda a súa obra, prácticamente en toda, desde o principio, desde la beneficencia, la filantropía e la caridad, sempre hai apartados con contido dedicado á situación das mulleres, outros con moita empatía, con moita cercanía. Podemos decir, bueno, ela era muller, por lo tanto, pero non sempre ocurre que as mulleres teñen empatía con as mulleres. Era así, si tiña esa sensibilidade e creo que foi capaz de apuntar moi ben ao que era as problemáticas fundamentales, ¿no? Sobre todo, pues, en a muller do porvir, ela está, sí, pensando na muller do futuro, pero non é únicamente utópica, ¿no? Sino que fala dos problemas reais, ¿no? Porque o que fai nesa obra, entre outras cousas, é criticar a situación da muller do seu tempo, que en parte, ás veces, tamén son problemas das mulleres de agora, e todo o seu foco na crítica ao ideal de Anxo do Fogar, que era o ideal predominante na época, ¿no? Unha muller dedicada ao fogar, ao que iso conleva, sobre todo ao home e aos fillos. Ela, en todo momento, por moi cristiana e católica que fora, denunciaba que as mulleres non son únicamente nais, sino que son persoas completas con un intelecto igual que os dos homes, e aí se metía en argumentos científicos, biolóxicos, sin ningún tipo de complexo, igual a nivel intelectual, decía, e tamén a nivel moral, e incluso ela decía que moralmente as mulleres moitas veces eran mellores que os homes. Entón, para ela conseguir que a muller salga do encasinamento en estereotipos que encorsetan, en estereotipos que non lle deixan liberdade, para sair de eses estereotipos, a arma que ela di que hai que esgrimir é a educación, ¿no? É a educación, e de feito vai ter bastantes escritos sobre educación
reivindicou teórica e prácticamente ten unha educación igual a dos homens. Reo ben porque todo se coñecía de todas se coñecía a anécdota de lo que se da para poder acceder ás aulas universitarias. Eso fala de todo tipo de mulleres, non só de burguesas, é capaz de sair, pues, digamos, do estatus no que ela estaba e pues, fala de das mulleres obreiras, non sabía de que están aí, é capaz de velas, son moitas, pero bueno, cando se ve que a muller non traballa porque non se vían, que non se ven a esas mulleres, fala tamén das prostitutas, fala das presas, non ten ningún problema de falar das malas mulleres como dos malos homes, non? Eso específicamente escribe la mujer del porvenir en los años 60, en 1960, máis tarde tamén volve la mujer de su casa, e como digo, aparece en todas as súas obras importantes. Pois é aquí, pero bueno, un fragmento de la mujer do porvenir, un pouco para ver, bueno, tamén para ver tamén pues, a radicalidade das súas propostas e tamén pues, a heredora que era da súa época, ¿no? A muller de porvenir para ela sería doce, casta, grave, instruída, modesta, paciente, amorosa, traballando no que é útil, pensando no que é legado, sintiendo o que é santo, dando parte das cousas do corazón, a resistencia do homem, os esfuerzos de entendimiento, a sensibilidade. Non sigo. Que agradamos a minha escola. Bueno, aí está. Como ela describe a muller, eso, con todas as capacidades intelectuais, físicas para calquera tipo de traballo, coas excepcións da profesión militar e dos suizos, ¿no? Das suizas, decía ela. En todo caso, para ser un momento moi aberta. E con cualidades morais superiores ao homem de vida, sobre todo no ámbito do sentimento e da compasión. Cousas que desde agora pues, eu creo que se pode discutir e polemizar con ela ou con ela. Hai outro texto. Esa frase de arriba, non sei se a ledes, pero bueno, a mí me encanta destacala, xa dice, é un erro grande dos máis perjudiciais considerar a muller sonai e esposa. Ela non está en contra disso, pero reivindica que a muller é moito máis, algo que no seu momento pues, era bueno, bastante rompedor, ¿no? En un momento en que as mulleres, sobre todo as burguesas, se tiñan educación era para estar acompañando pues, ao seu esposo en segundo lugar, ¿no? Sempre por detrás. Algo do que fala moito no tema da educación, se non recordo mal, é a necesidade da igualdade de educación entre mulleres e homens, ¿no? Como que Elena Bazán, María Lamberto tamén reivindicarán, ¿no? A educación de mulleres e homens é unha educación que se va para ayudar. Fala de moitas outros aspectos, esos serían os máis importantes, ¿no? Quizá a pobreza, o mundo dos presos e presas, o mundo das mulleres, ¿no? Pero trata de moitas outras cuestións na teoría e na práctica. É unha pacifista convencida, por iso seguramente pode decir que as mulleres non podían acceder ao mundo militar, tampouco lle gustaba para os homens, ainda que o seu fillo preferindo fora militar, pero bueno, era unha pacifista convencida de toda a súa teoría, no dereito está aí coherente con iso. En todo caso, ela non pechaba os ollos ante o que non lle gustaba, e unha mostra diso é que estivo en un hospital de sangue, un hospital de guerra na terceira guerra carlista, un dos primeiros hospitais ligados á Cruz Vermella, que acababa de ser creada para atender a feridos de ambos bandos. Tamén era unha antiesclavista convencida, que tiene unha oda de esclavitude, que foi premiada por ela, que logo non foi por o premio, que era coherente en todos os ámbitos da sociedade nos que traballaba. Si, bueno, con isto xa
estudiada, non? Pero que traía máis aportacións. Así xa para concluir en todo, o seu pensamento social, hai varias nocións importantes que cada vez desde a filosofía e sobre todo desde a ética se lle recoñecen máis. Quizá un dos conceptos clave que se repite en a maior parte desas obras é a noción de compaixón, unha noción que non hai que entender dunha forma mosigata ou caritativa ou articulada, senón en sintonía coa idea de empatía, de sintonía e igualdade cos que nos rodean, cos persoas que nos rodean. Perfeito. Se vai considerar o seu pensamento, no seu pensamento subsace unha ética bastante artellada, unha ética que se pode chamar unha ética da compaixón, que está sorprendentemente moi relacionada, digo sorprendentemente porque non se coñecían entre sí, con bastantes filósofas contemporáneas, con filósofas da talla de Martha Nussbaum, que ten unha obra moi grande, moi recoñecida, en que fala moito das necesidades materiais e espirituais e que se centra na compaixón. E lendo as obras de Martha Nussbaum se ve que o que comunica é moi similar en moitos aspectos ao que decía 150 anos antes Concepción Arenal. Martha Nussbaum non leu ou non leu tampouco a Concepción Arenal, pero é moi sorprendente a coincidencia, incluso con unha Hannah Arendt e con outras pensadores, pero bueno, sobre todo son mulleres no ámbito ético. Con isto quero reafirmarme no que decían as compañeras de que o pensamento de Concepción Arenal é un pensamento que se lee moi ben na actualidade, que aporta moito, que a mellor incluso é mellor comprendido agora que na súa época, e que non ten sentido ter unha pensadora tan importante, con tanto escrito, con tanta profundidade e non coñecela, ademais de dedicarlle rúas, institutos e cárceles, non? Eu creo que temos que atrevernos a profundizar nela, a integrala, a facela parte de nós, ao igual que fixeron outras mulleres e homes antes que nós, como María Barbeito, pero tamén Clara Campo Amor, Victoria Kent, e un montón de mulleres e homes progresistas que en diferentes momentos nos volveron a ela, e eu creo que temos que seguir volvendo a ela para enriquecela e para compartir. Con isto acabo. Moitas grazas, África. Eu creo que non se pode explicar mellor nun tempo récord con unha cuestión a que, como te referías ti, ela lle dedicou tanto tempo e en tanto escrito. Así que agora é a vosa quenda e estamos dispostas a escoitar preguntas, sugestións, críticas, comentarios. Mira, eu, alegro-me moito de ter vido porque aprendí moito sobre a colección renal, da que sabía algo, indudablemente, e sobre todo da súa trascendencia, non? Desa interpretación final que xa existir, a trascendencia que ten e da coincidencia con outros pensadores. Ahora, precisamente por eso, permito de facer tres pequenas disidencias, non? Vamos a ver, a colección renal viveu en Ferrol hasta os 9 meses de edad, por lo tanto, a súa pegada local foi un posterior filósofo a memoria. Aos 9 meses de edad dela, o pai foi desterrado a Leiro, que está a tantos kilómetros, ao torrente do Concello de Miño, e ali morreu. Unha precisión, non, desgraciadamente, a pegada de colección renal polas ruas de Ferrol é moi posterior.
segunda precisión tamén para evitar errores no futuro. Mínima. O Instituto Concepcional naceu como Instituto de Enseñanza Media e foi no ano 30, 1930, no ano 27, cando fundaron, cando, a petición do claustro, o Ministerio de Instrucción Pública da época aceptou poñerle tal nome. E terceira, para evitar tamén un error que se repite en miúdo e que non ten que ver directamente con o Concepción Arenal, pero foi un elemento introducido aquí. O alcalde Quintanilla Martínez deixou de ser alcalde de Ferrol en outubro do 34 e foi paseado a moitas veces personas o 16 de agosto de 1936. Pero o que era o alcalde naquele momento non era ele, era Antonio Santamarina, que era un mecánico da ala esquerda do Partido Socialista do Senado de Ferrol, non? A parte deso, síntome moi contento, e que, por certo, escapou por vía marítima despois de 3 anos escondido e morreu finalmente en México. Son precisións para evitar que incluso sorprendeume cando imprimimos o programa este. Repito que non é crítica, son precisións simplemente, non? Que aquí indicara eso, por eso me atreví a falar, non? Que transcurremos a primeira década tal, non. Desgraciadamente para Ferrol, Concepción Arenal en Ferrol, marchou daqui cando tía 9 meses de edad. Pois eu agradezo moito a intervención, porque o coñecemento é acumulativo. De todas formas, salvo a cuestión de Jaime Quintanilla, que non tiña ese dato, eu de feito estaba convencida que era alcalde, que fora o último alcalde cando... O último alcalde republicano electo. Sí, ben, pero iso é alcalde no Vale, pero 34. que feita a precisión aquí, o sustantivo era, por un lado, a súa institución e despois a vinculación pois, co seu fillo, que foi o primeiro alcalde da democracia e que foi curiosamente o que fixo o encargo do monumento. O outro, como afortunadamente o teño escrito desde o ano 97, poderás comprobar que é dicir, que aí se recollen todos os datos e as fontes orixinais en canto a esa primeira parte da súa vida. A cuestión é que aquí, en aras da brevidade, o resumín desa maneira, pero lóxicamente, claro que hai esas precisións que te efectúas en canto a primeiro que o seu pai se traslada, eso non está moi claro se a familia efectivamente o vai seguindo, pero digamos aí tomei Ferrol nun sentido amplo, casi se me apuras como Ferrolterra e arredores, non foi precisa, pero quero dicir que deso son consciente e o teño mesmo publicado. E en canto a cuestión do instituto, tiña ese dato, en algunha fonte collín 1927 e, pois mira, en aras da precisión, alegrome moito da tua intervención, porque aprendemos máis dos erros e das correccións que dos acertos que nos adoitan máis desapercibidos, así que moi agradecido. Non sei se alguén máis quere intervir en algún sentido ou mesmo se tedes curiosidade de que demos lectura a algún dos textos ou que fixamos mención. María Xosé. Non sei que de momento como non hai ninguna palabra, por eso se llega aí, pero vamos. En todo caso, felicitarvos ao Consello da Cultura Galega e a vos, os que intervinestes, porque en realidad este ano que estaba chamado a dedicarle a Concepción Arenal e a Caballo Galego, pois saiu como saiu. Entonces, bueno, é importante salientar este aspecto, me parece a mí, decir públicamente, porque vos decíades que o que pretendíades con estes actos era dar a coñecer os principios que así un pouco estivera presente na nosa vida. Entonces, eu, neste caso, que o faga a comisión, bueno, o Centro de Igualdade, como se chame, que non me acordo de tal, é máis importante porque sí que destacarle que África tivera dende o ano moito antes de que empezara o 2020 a estudiar a Concepción Arenal dende a clave da aportación do seu pensamento, que é algo que se tiña, bueno, que non se tiña reparado, é que hai 2 anos Ana Caballeta, cando fixo esa biografía de Concepción Arenal, recolle ese aspecto como moi novedoso e como distribuído que le daba o Premio Nacional de Literatura, perdón, de Historia de España. E curiosamente, pois bueno, aquí se tiña recollido no traballo que fixera moito antes, non a súa aportación no nivel de pensamento filosófico, non solamente como visitadora de Cáceres, senón que tamén ese proveito. Entón, bueno, salientar que precisamente son mulleres
as que de alguna forma están reparando neses aspectos tan importantes de Concepción como muller que, xunto con Rosalía, por si ponemos Pardo Bazán ou Pardo de Vega, nun momento difundiron o por lo tanto, pois gracias por vir a Ferrol por ser respecto Só unha cosa, porque iso corresponde a África, pero eu aproveito para agradecer esta intervención tamén e dicir que antes Maixo se esqueceu que na Coruña, xunto con Pilar García Negro, que vai ser a que vai abordar a intervención no espazo público destas mulleres, vai estar unha abogada basicamente moi inclinada tanto a cuestión penal como penitenciaria, que vai abordar xusto a cuestión penitenciaria especificamente en relación coas mulleres presas e que Yolanda Ferreiro non. Non nada que a relación de Concepción Arenal coa ética da compaixón en varias filósofas contemporáneas non é unha aportación miña, e aquí o recoñezo, sino que a idea é de Ana Caballe, que aquí a puse, e logo tamén de outros estudiosos e estudiosas de Concepción Arenal, como Valeta, que tamén fala da ética da compaixón desde o ámbito do traballo social, que tamén é desde onde é moi reivindicada a súa figura. É que, como te decía, é un traballo colaborativo e tamén vamos vendo cada vez máis potencialidades e máis cousas no seu pensamento e máis relacionables con outros pensadores. Pero fun volvendo tamén outros títulos de obras, así un pouco para ver, e non os puse en todos, pero para que ten moita obra, moita obra escrita, por tanto, para ter en consideración como pensadora, como filósofa. Sí, bueno, que non hai pasando moito, unha curiosidade moi personal sobre Concepción Arenal, a que se ten destacado moito a súa religiosidade, que para mí creo que é unha cuestión adaptativa ao medio, desde o meu punto de vista. E tamén en algún lugar se di que era de Amazona, cousa que todos os ilustrados prácticamente, ser ilustrado ou ser liberal naquele momento do século XIX, pois era moi, estaba moi próxima a masonería. E en ese momento tan poucas mulleres descoñecidas nas zonas, como Carmen de Burgos, creo que non me tocado outra. Quería saber se nas súas investigacións ou nas vosas atopaxes algún dato sobre ese tema. Eu non, de feito, esa cuestión descubrina contigo, ainda que igual te razón, pero sin xogar as intencións discrepo da cuestión da religiosidade, porque hai persoas, e aí creo que tamén hai un nexo de unión, remitirme á ficción histórica, por exemplo, unha persoa como Vicente Risco, que é xente que sin ser dogmática, pero sí que ten un sentido, digamos, da trascendencia e espiritualidade, igual non acompaña a outras. E al mesmo caso de Concepción Arenal, se ve moi ben nos seus escritos como iso é unha cousa que é antitética totalmente a dogmática, neste caso, pola súa profesión religiosa da Igrexa Católica, porque é unha persoa que nese sentido sorprende tamén pola actualidade e a vixencia, neste caso, da cuestión pedagóxica, e por iso citaba, no caso do currículo, da biografía, do traballo feito por Ana, todo o que ten que ver co laicismo, e nomeadamente no seu traballo en Ferrol e na Coruña, porque eso está na obra de Concepción Arenal. E se hoxe pensamos que estamos no 2020, nun Estado que se sigue declarando como social e democrático de dereito, no que se di que o Estado é aconfesional, e temos dentro da escola pública doutrina religiosa, Concepción Arenal volve nacer hoxe aquí en Ferrol e sae fuxindo, porque se espanta, porque ela dio, tanto no ámbito penitenciario como no propio, no que ten que ver coa educación e co ensino reglado, que aí non pode haber doutrina religiosa, aí non pode haber dogma, aí se acaso pode haber esa cuestión xeral de valores, de carácter espiritual ou mesmo cuestións de carácter histórico, pero nunca dogma, porque é unha cuestión privada que ten que ser allea ao público. Eso sí que, aínda hoxe, esa cuestión puntual, a mí,
esa cuestión en concreto, sigue sendo auténticamente revolucionaria. Entón, a falta de poder ter un contraste con ela, eu creo que existe ese sentido da espiritualidade e da trascendencia vinculada a ese texto religioso ou da masonería non podo contestar, pero a eso sí, e que creo que ademais eso, analizando agora en perspectiva histórica ou en perspectiva de 200 anos vista, sigue sendo unha das leccións que nos deixa, como o ensino ten que ser laico e a religión que é anticientífica por antonomasia non pinta nada aí. Non digo que socialmente haxa que estirpalo, que pasa que ten que ser algo privado, que hai que respetar como cuestión privada, pero que non pode formar parte do que é público nunha sociedade como a nosa. Si, no, bueno, tampouco sei novidade. Sí que cando estaban nos círculos así liberais en Coruña, pues eran liberais, progresistas e tal, pero Claro, quizá porque hai esa proximidade, pero tamén como temos falado, xusto polo seu carácter severo e anti, claro, que non vai acompañado ao poder, é difícil, non se fa unha exhibición pública de eso, é difícil. Pues non sí que facía en aquel momento, é dicir, nese momento, pues por los Enríquez, los Grises, Cristiano, Román... Sí, que é moi probable, era pero... muy esencialista nunca. No, todo o contrario, pero quero dicir que cando ti estás como que dis nas marxes, o mellor non tanto por ti propia, sino por o que defendes, que hai cuestión, aparte de que la comunidade efectivamente África era unha persoa reservada e celosa da intimidade, pero que é unha cuestión de carácter defensivo, ainda que teñas outra personalidade, non ir facendo proclamas dese tenor. Entón, probablemente sexa así. Eu que non teño son fontes documentais ou bibliográficas para sostener a tese. Sí, é algo... Galicia parece ser un lugar onde isto estivo moi presente. Eu creo que é unha boa liña para continuar. E o cristianismo tamén de acordo, era non era nada dogmática ou unha crítica contra a ortodoxa da Iglesia. Alguén máis quere intervir no sentido que considere? Pois eu, pero se me permitides, para pechar, sí que me gustaría, aproveitando o pé que deu Ana, ler, porque este gusto que vexo que tamén elas comparten, de ler, non? De darlle voz a ela propia, sí que me gustaría ler un pequeno texto, o sea, unha voz da propia Concepción Arenal respecto da cuestión pedagóxica e da importancia da educación física e do corpo e demais, que tamén me parece un aspecto moi actual e moi a reivindicar. Di así: los inconvenientes de la vida sedentaria no se neutralizan con ninguna especie de ejercicio ni gimnasia en el hogar. Al contrario, las niñas no han de tener juegos de muchachos, es una cosa muy fea, sino jugar sentadas o moviéndose muy poco, de modo que sus músculos no se desarrollen ni sus fuerzas se ejerciten. Poco aire, poca luz, poco movimiento, tal es el régimen propio de señoritas, al cual hay que añadir trajes tan incómodos como feos, que embarazan sus movimientos y calzado que no las dejan dar. De este modo, combinando las rancias preocupaciones españolas con los figurines franceses, privan a la mujer del indispensable ejercicio y la crían de manera que son un ataque permanente a la estética y a la higiene, y hasta al sentido común. Porque hay ocasiones en que las señoras más parecen grandes muñecas con malos resortes que personas racionales. En otro momento, esta educación respecto a la mujer de las clases acomodadas no haya imposibilidad material, pero sí grandes dificultades que oponen la rutina y la ignorancia, y un cúmulo de preocupaciones que consideran la debilidad física como una parte de las gracias y de los atractivos del sexo. Si una niña que conserva aún el instinto de conservación quiere ejercitar sus músculos con alguna energía, se la reprende diciéndole que esos juegos son de muchachos. Las niñas han de jugar de modo que no se rompan el vestido, tan fácil de romper, ni se despeinen, etc. Han de pasear como en procesión, andar acompasadamente con los brazos colocados de cierto modo y poco menos rígidos que los de un caballo.
Cuando es ya señorita y no va al colegio, no sale de casa, sino a misa y a paseo. Y esto pocas veces, porque no tiene quien la acompañe. Porque hay que hacer visitas, recibirlas, prepararse para ir al teatro o a alguna reunión, dar la lección de piano, estudiarla, concluir una labor para un día determinado o una novela prestada que hay que devolver, etcétera, etcétera. ¿Y qué paseo? Sale tarde, no va al campo a respirar el aire libre, sino donde hay gente y cuanta más, mejor. No hace apenas ejercicio y la molesta el calor, el frío, el viento, la lluvia, todo. Va perdiendo el gusto natural de ejercitar las fuerzas, de arrostrar la intemperie, debilitándose y haciéndose completamente sedentaria. Así llega a ser madre de hijos más débiles que ella. Sus nietos lo serán aún más todavía. Y la degeneración es indefectible y visible para cualquiera que observe. Con la inacción física e intelectual se quiere tener buenas madres y se tienen mujeres que no pueden criar a sus débiles hijos ni saben educarlos. Muchos defectos físicos e intelectuales de la mujer se han convertido en el ideal de la belleza, al menos para un número de personas que, según todas las apariencias, constituyen una gran mayoría. Los que comprenden la necesidad de la educación física de la mujer y la quieren, tienen que luchar con fuerzas muy superiores en número, pero no deben desalentarse porque todo progreso empieza con la lucha de pocos contra muchos. Esta é Concepción Arenal case a 200 anos vista. Eu creo que paga a pena lela e escoitala. Por tanto, moitas grazas, no vosso caso, por facelo a través de nós. Moitas grazas ao Consello, no seu nome aquí presenta, María José, África e Ana, e para empezar, como decías ti, pois convocamos para as sesións que venen a continuación, a próxima, o vindeiro